Coruxa pola mañá, que presentou a señora Sestallo e abundando nel, pero sí que quizáis ao feito de termos agora o debate desta moción, sí que podemos aproveitarlo para incidir nesas cuestións que seguramente nos quedaron pendentes no debate da mañá. Por que? Pois efectivamente, porque cabe insistir en que isto é unha auténtica estrategia de demolición do Estado de benestar e sobre todo do Estado social que nos temos acadado. Nesa tese que defende moi ben o profesor Antonio Bailos e que eu lle recomendo que lean, por exemplo, unha das súas últimas reflexións nas que pregunta se facer negocios no mundo global implica non ter dereitos laborais. Eu recomendo, e non sei se vai intervir a señora Prado, se é así, que lea este texto, porque seguramente poderá comprobar como están empregando os homens e mulleres dos recortes do Partido Popular justamente esta estrategia para acabar co sector público e para acabar coa clase traballadora. Efectivamente, vostedes están convertindo os traballadores e as traballadoras, particularmente os públicos, non queren deixar a ninguén fora deste xogo, xa non en traballadores con certos dereitos, non en auténticos escravos. Por eso, pola mañá, a señora Prado, supoño que presumía de defender a AFP dual, é dicir, parece que vostede presume de unha ensinanza ou dunha rede de contratos absolutamente precarios, nos que a mí me gustaría que calquera dos seus fillos ou fillas traballe por eso, que traballe por a razón de 400 euros. Seguramente sí, sí, así, señor Román Rodríguez. AFP dual é precarizar o traballo. E a mí non me gustaría que os seus fillos, os fillos dos homens e mulleres do Partido Popular, traballen en xornadas laborais extensas por 400 euros o mes. Este non é o modelo da Alternativa Galega de Esquerda. Este é o modelo que están propugnando vostedes coas súas normas. Por eso esta estrategia de demoler o Estado Social da que fala o profesor Bailos non é unha cousa pequena. Fala o profesor Bailos, e lle recomendo a lectura, señor Román Rodríguez, que eu sei que vostede lee, efectivamente, da privatización do Estado Social, da privatización de todo. Por eso, claro que é moi interesante este debate. Por eso, claro que é moi interesante que vostedes cheguen a mandar esa mensaxe de que os funcionarios e funcionarias, vostede mesmo, que é profesor universitario, seña convertido por a ideoloxía neoliberal nun privilexiado. Eu creo que vostede non é un privilexiado. Eu creo que vostede é un profesor universitario e ten dereito a ter unhas condicións de traballo dignas. Dende logo, ese é o noso modelo social, non o que vostedes están a practicar. E efectivamente, se o discurso da ideoloxía do Partido Popular é que estamos saindo da crise, se ese é o discurso, se estamos recuperando, se as cousas vai ben, se a prima de risco é maravillosa e ademais é maravillosa gracias ao señor Rajoy, o que vostedes deberían de facer é cumplir as súas promesas electorais. E as súas promesas electorais, segundo o señor Feijóo, en vísperas da campaña electoral, era efectivamente que non iba a seguir incidindo nos recortes aos traballadores e traballadoras públicas. E mesmo tamén que iban a recuperar a súa paga extra que non recuperaron. E non solamente non recuperaron a paga extra, senón que no discurso que se deu pola mañá resulta aceitado que a Secretaría Xeral este recurrindo todas e cada unha das sentencias nunha estrategia absoluta de adiamento e que vai a xerar enormes gastos públicos para esta administración da Xunta de Galicia, porque vostedes saben que eses recursos non teñen fundamento legal, saben de maneira grosera que van a perder esas sentenzas e saben ademais que van a devengar xuros e, por tanto, as arcas públicas van a sair perxudicadas. Pero dálle exactamente igual, porque o que lles interesa agora mesmo é adiar este problema, adiar a solución e, por suposto, seguir insistindo nun modelo que é absolutamente depredador. E nese modelo, que insisto, como dicía o informe expedido pola Secretaría Técnica da Vicepresidenta da Xunta e pola mañá, efectivamente consiste en privatizar servicios. E nesa privatización de servizos, os traballadores e traballadoras públicas son un auténtico obstáculo. Por tanto, en aras de defender o interese xeral do que se falou aquí pola mañá, cando un sabe perfectamente que está vulnerando o artigo 9.3 da Constitución Española, non se debe recurrir, o que ten que facer é defender o interese xeral. E o interese xeral é seguir retribuindo aos traballadores e traballadoras públicas nas súas pagas, como vinha sendo, polo menos hasta o momento do devengo, é dicir, ata decembro do 2012. O contrario é ser rebeldes, como te dixen pola mañán, a unha legislación que, dende logo, non ten ninguna dúbida, non?
E remato xa, máis do mesmo, non? O que xa se falou, estar vulnerando tamén os dereitos de negociación dos traballadores e traballadoras públicas, pois, bueno, é o sinal de identidade do Partido Popular. Sin lugar a dúbidas, esa é a maneira que teñen vostedes de facer as cousas. Remato xa, dende logo, sería interesante que lonxe de rescatar autoestradas como están a facer cos negocios dos amigos, sería bo que consignaran os orzamentos necesarios para pagar eses 158 millóns de euros que necesitan os traballadores e traballadoras públicas para ver garantidos os seus dereitos. Do contrario, sigan rescatando bancos e autopistas, que é o que se les dan exactamente ben. Gracias.